Así está a aldea de Socastro, incluso hai un cono para delimitar os buratos máis grandes. Así é como temos que pasar todos os días cos nosos coches, xa que o alcalde e o grupo do PP decidiron que era mellor esperar hasta este ano, que son as eleccións municipais, cando xa estaban recollidos nunhas actuacións de fai 2 anos. Sabes por que machacas o coche en estes baches de Trasarís? Basicamente porque o alcalde decidiu que no 2021 non se reparaba para deixalo coincidir coas eleccións municipais. Se rompiches o coche en algún bache en Vilar, xa sabes por que foi. Pois na igrexa pasa igual, É dicir, todo isto está aquí dende 2021 porque o alcalde decidiu que era bo facelo coincidir coas eleccións municipais. En Ramil igual. Carlos decidiu que isto había que deixalo para as eleccións municipais dende 2021. É o que hai. Bueno, pois en Fontes temos este dial destrozado, pero destrozado, porque ao PP e a Carlos Carrillo deuselle por deixalo para as este dial de eleccións. San Pedro igual pasa exactamente igual. É dicir, Está destrozado dende 2021. as portas do ínclito concelleiro Enrique e ao lado da casa do Marqués, xa vedes, todo isto destrozado dende 2021 porque o PP e Carlos decidiron que isto era bo deixalo para as eleccións municipais. Estamos en Reboredo. Bueno, isto xa é de xulgado de guardia, que lle teñamos permitido a estes zánganos que durante dende 2021 teñan isto parado para facelo coincidir coas eleccións municipais é de xulgado. Este dial que todos coñecemos, este dial que vai máis ou menos dende aquí dende Castro até Fontes, bueno, isto é unha auténtica vergoña como teñen, está destrozado dende 2021. Bueno, porque Montes, Enrique, Carlos decidiron, e o PP no seu conxunto decidiron que era boa idea facelo nas eleccións municipais. Bueno, isto non é unha cuestión de política, isto é unha auténtica vergoña. Hai formas de facer as cousas ben, isto non se pode permitir. E non é unha cuestión política, é dicir, non podemos destrozar os coches porque a tres señores ou a todo un partido se lle ocurra a brillante idea de aprazar as obras ás eleccións municipais. Da igual quen gane nin quen non gane, isto non se pode permitir.